Buenas tardes a todos. Hoy en la sección del vestuario vamos a hacer una entrevista un poco distinta que todas estas semanas. Hoy con nosotros tenemos a los dos capitanes, a Pablo Mourinho y a Román Angendi. Muy buenas, chicos, bienvenidos. Muy buenas, ¿qué tal? Buenas tardes. Muy bien, un poco para poner antecedente a todos nuestros seguidores. El primer equipo está a un pasito de meterse ese punto que le certifica ya fijo el playoff por el ascenso a tercera red, y entonces vamos a empezar ya con nuestros invitados a esta rueda de prensa para ver cómo nos va la actualidad del equipo. Pablo, llevamos desde la jornada 30 con la calculadora en la mano buscando ese punto que se está haciendo derrogar. Tras lo de Dumbría, ¿cómo se gestiona la cabeza del vestuario para que la ambición no se convierta en ansiedad este domingo? Eu creo que nós nunca tuvemos ansiedade, o sea, nós sabíamos cal era o noso traballo, que era ir ganando os partidos independientemente dos puntos que fixera o rival que viña por detrás. Sí que é verdade que outro día en Dumbría perdimos uns puntos bastante importantes que xa nos deixarían en playoff matemáticamente, pero tampouco temos esa ansiedade de decir acabouse aquí. Chegamos o martes con ganas de ganar este fin de semana ou puntuar, que xa nos sirve, poder conseguir o objetivo do playoff sin mirar a rivales que veñan por detrás e pensando simplemente en nós. Román, tú que llevas esta camiseta toda la vida y conoces lo que significa órdenes, ¿qué valor le das a estar peleando por meterse en un playoff a tercera después de toda la temporada de trabajo? A verdade é que sería algo histórico porque devolveríamos o club onde xa estuvo moitos anos e creo que é onde merece estar. Personalmente vivín os ascensos desde, Pablo tamén, desde primeira a preferente e sería moi bonito ahora por repetilo a terceira e poder ir competindo polos campos de terceira de Galicia con este equipo que levamos os douros de juveniles e, neste equipo e sobre todo pola xente que hai agora no equipo, que hai moita xente daqui da casa, moita xente pola que se está apostando, e a verdade é que sería increíble. Muy bien. Pablo, con respecto a veces, no sé si es capricho o nos pide el cuerpo este último esfuerzo en este último partido, ¿se firma el empate para asegurar o el ADN que llevamos dentro nos impide que pensemos solo en empate y pensemos en 3 puntos? Nós, sin duda, desde o minuto 1 imos salir polos 3 puntos. O sea, eu creo que salir a empatar non é a idea correcta, nin nos representa a nós. Vamos a salir polos 3 puntos do minuto 1 e, ainda que o partido se nos poña en contra, vamos a seguir indo por os 3 puntos. É verdade que non hai que bloquear e se temos o empate, pois benvenido sea, pero nos vamos a salir polos 3 puntos. Un poco una pregunta para los dos, para que cada uno me dé vuestra impresión. Hablamos del Burela, vienen de ganar a 2 equipos de arriba como Lalín y Sofán, están en un buen momento y necesitan ganar los 2 partidos que les quedan para intentar evitar el descenso. ¿Esperáis un partido de perros de presa donde ellos van a morder desde el minuto 1 o esperáis un equipo que venga a aguantaros? A ver, eu penso que o de que veñan de ganar ya dos rivales de arriba non nos pode asustar tampouco. Nós temos que xogar ao noso, ao que levamos jugando todo o ano. Eu creo que sí que esperamos un partido duro, porque eles tamén se xogan moito, igual que nós, pero ao final estamos na nosa casa, ca nosa xente, e como eles se xogan descender, nós xogámonos meternos no playoff, e creo que estamos con moitas ganas, levamos toda a semana entrenando con moitas ganas, e é o que imos facer, salir a ganar. Sí, eu estou de acordo co que di o meu compañeiro, basicamente, por moito que veñan de ganar o Sofán ou Lalín, o partido de Lalín eu creo que non é un partido onde nos podamos fijar, un Lalín que ven ca resaca de ser campeón de Liga, que non se xoga nada xa, así que non ten moito que ver que estea arriba, e, despois, un partido que lle ganan ao Sofán na súa casa,
calquera equipo desta liga na súa casa é bastante duro e é difícil sacar os 3 puntos ali. Román, como siendo uno de los capitanes, ¿qué importancia le das mantener la portería cero o la calma defensiva sabiendo que ellos van a venir a por nosotros? A ver, eu creo que é fundamental, basicamente porque se deixas a portería a cero, basta con un punto para a casa e ao final é o que nos vale para dar o objetivo. E a partir de aí, partindo da base de que deixar a portería a cero é fundamental, temos que ofensivamente xogar o que nós sabemos, crear ocasións para intentar levar os 3 puntos, porque é o que decía antes, que se salimos a empatar, eso vai mal. Nós temos que salir a ganar, a xogar o noso partido e a darxe. Bien, Pablo, vamos a ver. Tuve un partido de casa en esta liga regular, esperemos que haya más. La grada ha estado siempre durante todo el año apoyando al equipo. ¿Qué mensaje le puedes mandar a ese niño, a ese socio que aún duda de venir al campo? Bueno, o mensaje que lle podo mandar é un pouco de sempre, non? Un equipo non xoga igual cando está o campo vacío que cando ten un montón de xente animando ou que está metendo presión. Nós queremos que este fin de semana Vista Alegre este chea con todos os rapaces da base, cas súas camisetas do Órdenes e que este todo de verde na grada. E obviamente, se ti sales do vestuario para xogar e ves todo eso fora, pois esa carreira que igual che costa un pouco máis nos últimos minutos, pois bótala e tes un pouco máis de resistencia con esa xente apoiándote por detrás. Entón, o que pido é que veña todo o mundo a apoiarnos, que nós imos facer todo o posible por darlle unha alegría. Muy bien, Román, si tuvieras que definir este grupo humano con una sola palabra antes de la final que nos espera el domingo, ¿cuál sería? Pois sería familia, porque ao final nós somos un grupo de xogadores que eu creo que nos levou a estar aí, é o ben que nos levamos, é que somos amigos uns dos outros, que non só vimos a entrenar e nos marchamos cada un para a súa casa, nin non nos falamos no vestuario, nin andamos ao noso rollo. Creo que imos pois todos a unha, creo que é a base de que un equipo vai ben e estáse vendo este ano. Imos todos a unha, dando o callo todos xuntos e ademais pois, facendo unha piña increíble desde o principio da temporada con todos, xa sexa xente de Orden, xente de Coruña, xente de Santiago, todos nos levamos moi ben e creo que é a base para que as cousas vayan ben. Ahora, antes de acabar, un par de preguntas, pero esta es para los dos, ¿no? Estas dos últimas son para los dos. Pablo y Román, imaginad el pitido final del domingo con el punto conseguido. Y la pregunta es, ¿qué es lo primero que se os pasaría por la cabeza después de una temporada que trajo mucha agua, frío y esfuerzo durante los entrenamientos del equipo en Regional Preferente? Hostío. Ai, fai fogueira. O primeiro que se me pasa pola cabeza ao conseguir o punto son moitas cousas. Sin duda todos os entrenamientos do ano, os que non faltamos, todos os jueves que nos tiñamos que desplazar a Montaos para entrenar, con frío, con agua, moitos días que non se puiden entrenar, os desplazamientos aos campos de fora, que tuvemos que sufrir moitos partidos nos últimos minutos para sacalos, e ao final o que se che pasa pola cabeza é celebralo, non? Ir a un playoff non se consigue todos os días, de feito non todos os anos un equipo consigue ir ao playoff e menos a terceira división, esas son cousas que hai que valorar e pois xa o simple feito de ir ao playoff hai que celebralo como se fora un ascenso. Sí, eu tamén máis ou menos vou na mesma línea, acordarse de todos os días que chegas aquí e está chovendo e non te apetece nada pois ir a entrenar, mas este ano choveu moito, mollámonos moitos días, pois eso que eu creo que pois ao final da temporada que teña unha recompensa como ir ao playoff, clasificar ao equipo do teu pueblo a
un playoff a terceira federación, a verdade que é un orgullo e pois tan pronto pito final o árbitro, pois celebralo primeiro cos compañeros e despois pois coa familia, amigos e todos os que tuveron pois todo o ano animándonos e pois apoiándonos e a verdade pois sería espectacular, eu levaría unha alegría moi grande. Vale, y ahora nos queda la última pregunta, es un poco mensaje que le mandamos a la afición, aunque ya le llevamos mandando mensajes todas las semanas, pero ya desde el club también hubo la iniciativa de ese sorteo especial un poco para que venga a motivar a la gente a venir. ¿Qué le transmitís a la afición? A afición transmitiríalle esa alegría de que temos nós por entrar no playoff, o mellor por soñar con algo máis, non? Eu creo que non só hai que vir aos partidos interesantes de playoff, o mellor que xogaremos, esperemos que sean 2, que xa vai vindo ahora, basicamente para ir quentando o que pode ser despois o playoff e animarnos, entonces que veña o máximo número de xente posible e que animen todos. Si, eu tamén, que a xente se enganche con nós ao máximo desde este domingo, que estén con nós na hora que ven, pois, ojalá, máis partidos contando a fase de descenso, pois que sintamos pois, o seu apoio, que veñan con todas as ganas do mundo a apoiarnos, que ao final somos os rapazes que queremos o mellor para o club e que a xente pois, veña a vernos e que este contenta de vir a vernos e que queira vir a vernos tamén. É eso, nada, animalos a que veñan, que traigan camisetas, bufandas, o que queiran, nos queran ter unha batería ou un tambor. E nada, que veñan a animarnos e que, bueno, nós intentaremos poñer tamén da nosa parte para que se marchen contentos do campo. Exactamente. Pues bien, Capis, muchas gracias, ¿vale? Venga.